Desgraciadamente, pois xa levamos anos sufrindo esta lacra de roubos, agora volveuse a incrementar outra vez. E o malo non é iso, o malo é que non temos solución. Eu, polo menos, síntome impotente, non son capaz de buscarlle unha solución. Como ven, non é un problema novo, é algo que se repite sistematicamente en diferentes épocas do ano. Nos últimos días, varias embarcacións atracadas no Peirao foron obxectivo dos cacos. Na maioría dos casos, os ladróns subtraen elementos básicos nos barcos, como son sonars ou plotters, aparellos imprescindibles para o seu traballo diario e que supoñen un duro golpe para as súas xa maltreitas economías. A ver, non é que non podan traballar, é que aparte do que lle levan, teñen que volver a repoñer. Estamos falando de 8.000 euros que lle levan dos aparatos e teñen 8.000 que teñen que comprar. E iso non é o problema. O problema é cando se marchen para casa, non saben se ao día seguinte van a ter ou non van a ter. Dende a confraría pide maior control a Portos, como ente responsable da seguridade no Peirao, para que incremente a vigilancia. Ao parecer, o ente autonómico estuda a posibilidade de instalar un dispositivo de acceso mediante tarxetas aos pantaláns, un sistema que tampouco convence demasiado aos profesionais. Aquí todo o mundo se pasa balóns aos outros, nos falamos ca policía e dinos que é cousa de puertos. Falamos con puertos e dinos que é cousa das forzas do orden, da policía. Entonces, bueno, aquí tiras as pelotas uns aos outros, aquí nadie fai nada, aínda que lle metamos, aínda que cerremos as portas, algo un pouco será, pero é moi fácil saltar por riba daquel. Temos que buscarlle unha solución como sea, e ayer puxeme en contacto con o noso alcalde, iba de viaxe, vou estar con eles, hoxe vou estar ca presidenta do puerto e mesca conselleira, vamos a abordar tamén a parte de outras cousas, pois abordar este problema, pero, bueno, isto xa é unha impotencia que xa non sabemos como vamos a facer.